eterno. Os evangelios non nos narran o que pasa. Sabemos que nas entrañas da terra, aquel que foi colgado no madeiro e soterrado rapidamente, penetra o Hades, máis profundo da realidade da condición humana. Así o proclamamos no credo. Descendeu os infernos. Descende hasta o máis profundo da realidade máis negativa de todo ser humano, para rescatar o que parecía que xa non había remedio. O Fillo de Deus ven a reconstruir o que o pecado destruía. Pero esta noite queremos presentarnos que pasou no sepulcro. Aquel lugar, quen foi a visitar? De que falaba? Que pasaba polo corazón daquelas persoas? Convidamos a que escoitemos e que a través destas conversas que manteñen estes personaxes poidamos escoitar no noso corazón tamén o latido de Deus que ven rescatarnos. Abre, César. Quen vai? Quen está aí? Ou sai, ou saca a miña espada e chamo pola miña garda. Shalom, paz, irmán. Eu sou home de paz. Non me fan daño. Xa bastante pasamos o día de hoxe. Non máis sangue, por favor. Quen és ti? Dime o teu nome. Eu sou Nicodemo. Eu non fixe nada, só vim para estar aquí un pouco a hora do sepulcro. Eu coñezo. Ti estabas no Calvario. Sí, eu estaba. Pero sempre anduve de noite, as escondidas. Pero agora xa non me dá medo decir que fui un dos dele. Agora, o que era estar lonxe, sinto como un presente no meu interior. Se non é moita pregunta, que fai un centurión nun lugar como este? O meu nome é Marco Caio. Son o que goberna a centuria enviada por Poncio Pilatos desde Cesarea do Mar. Viñemos a mirar polo bo orden e guardar a cidade de Jerusalén durante a festividade da Pascua. Procedo das Galas. Servín ao emperador en moitas batallas, gañei moitos combates, pero desde que estou nestas terras non coñezo máis que rebelións e non coñezo un só día de paz. Home, pois sendo soldado, non creo que teñas moitos días de paz. Só hai que mirar como entraste nestas terras, arrasando, matando e conquistando. Sí. Mirei morrer moitos homes. Son testemunha de matanzas sin igual. Aldeas arrasadas. Vin caer reis, vin caer gobernadores, pero tamén vexo traicións, enganos, vexo maniobras e alianzas para derrotar o enemigo. E todo polo poder, todo por poñernos por riba dos demais. Os dioses sempre nos favoreceron neso. E todo para quedar sin palabras ante un criminal como tantos outros que vin a xustizar. Home, se falas de Xesús, el non era como estamos acostumados a condenar. El non levantou espadas, nin tiña exércitos, nin bandidos, nin se enfrentou a xente, nin había violencia. Si eu solo cando condenaron, os meus homes só levaron a cabo o que estaba mandado. Pero pensas que non te dou conta que cambio algo contigo? Pensas que non vexo que estás aquí por propia vontade, movido por algo que te impuso
Sí, no suplicio vin que os golpes non cesaban, eran cada vez máis fortes, cada vez máis duros. A malleira non cesaba, pero el non abriu nin a boca, estivo soportando todo. Non coñezo a ningún condenado a morte que non berrase, que non insultase aos seus verdugos, que non dixera barbaridades, pero Xesús de Nazaret foi distinto, non dixo nada, estivo soportando todo. Cada golpe, el miraba ao ceo e eu sentía como un suspiro. Cada golpe, unha palabra que ia dicindo. A pesar dos nervios da situación, ainda me lembro de algunhas. Dicía Abad, dicía Cofer, dicía Salón. Eu sei o que significa Salón, porque vos lo escoito cando bordades o saúdo. Shalom, como dis ti, quere dicir paz. Pero que clase de paz é esa? Como podía estar falando de paz nese momento se nada estaba a resolver? Ou si, pensas que non pasou nada contigo? Eu, o día que fun falar con el, fun de noite, só buscaba a verdade. Ti loitas con espadas e con exércitos, pero eu busco a verdade. Ti falas de imposicións, pero a verdade non se consigue nin con espadas nin con soldados. A verdade encontreina nesta tarde que se fixo noite. E eu nesta noite que se fixo día. Pero, que quería dicir con esas palabras? Shalom quere dicir paz, pero non a paz como entendes ti. É a paz en cada persoa, o benestar da comunidade, a armonía, que Xesús, a pronunciarse no seu momento, danos a entender que a paz é un ben incondicional. Perder é gañar a Xesús. E a palabra Cofer é perdón, pero perdón que nace do intercambio, cambiar o que está errado por algo novo. Cando Xesús di cofer, está póndose no lugar dos culpables. El ponse no lugar dos condenados sendo inocente. E Abba, sí, que pasa? nacer de novo. O perdón, a paz e o amor. O perdón, a paz e o amor. De que falas? Non escuitaxe máis nada, non dixo máis nada. Abba é pai, meu paiciño. O perdón, el ponse no noso lugar e así entrega a vida por todos. Así cumple o que Deus prometera no pasado. Aquí, neste lugar, ven a paz, neste intre, no silencio. Escoita. Aquí estáse a facer a paz de Shalom, que virá nun novo renacer e nun amor universal. Non lle oixe máis nada? Sei que é fillo de Deus. Colgado na madeira da cruz, agonizando, ollando ao ceo, só nese intre descubrín que este que está aquí enterrado, este non é igual a ninguén, é fillo. Pai, dixo na cruz, perdóaos, porque non saben o que fan. Por iso sei que é fillo. E eu estou aquí porque a miña violencia, as miñas guerras, só me trouxeron miseria, destrucción, sangue, pesadelos. E hoxe, despois da morte de Xesús, entrou en min como un son de paz que me atravesou. Abba, Pai, confía no Pai. Adonai, concédenos a paz, a misericordia, a bondade, a bendición a todos e ao teu povo. Señor, danos a tua bendición e así concédenos a ver a luz do teu rostro. Queda a miña espada,
a porta deste sepulcro. A guerra e as violencias levan por diante a vida dos inocentes e non deixan medrar máis que os odios. As espadas serán arados. Aquí xace morto o corpo de Xesús e non quero que venza aquel que nos quita a vida. A miña esperanza é que rexurda un novo mundo cheo de paz e de concordia.
é o sepulcro de Jesús? Este non deu tempo a nada. Todo ás presas. Non quedou ninguén. Estaban todos dispersos e cada un buscando a forma de salvarse. Quedamos que nos veíamos no cenáculo. Pero a mí non teño ganas de atoparme con Jesús. Contigo estaban deles, María, a nai de Jesús. Sí, Xoán, o máis novo, pero tamén o máis forte, El mantivo tipo hasta o fin. El agora está con María, non sabe como consolala. Pero iso é imposible. Non hai quen teña palabras para a morte. Ás veces é mellor estar calado. Realmente, para min, é o vínculo que me mantén unida con eles todos os demais. Foi unha gran decepción. Eu pensei que iban defenderlo e axudarlo, pero non. Fuxiron como cobardes. Madalena, todos lle temos medo á morte, que é máis e que é menos sentes amedrentado. Sobre todo, se sabes que vas sufrir. Sí. Pero entón, por que viñan dicindo que iban a seguir hasta o final? Mira, non entenderon nada. Eles tiñen que darse conta de que alguna forma fomos liberadas dos nosos medos cando nos atopamos con eles. Tú, mírame a mí. Eu, que vivía naquela cidade, en Magdala. Eu, que non tiña nada. Estaba desahuciado. Todos me despreciaban. Eu, que era unha víctima do mal, posuída por 7 espíritus e golpeada por todos lados. Sin posibilidade ninguna de seguir o camiño da morte. Nada, nin ninguén me esperaba na casa. Eu estaba sola e sin ningún futuro. Pero entón, en toda a Magdala non había ninguén que te axudase. Eu estive ali cando viaxei de Cirene a estas terras. Sabes que son labrador. Costumes da África. É certo que, ainda que fose estranxeiro, eu logo atopei a acollida. Traballo e cuidados. Non me faltou de nada para facer a miña vida. Casei e tive os meus fillos, Alexandre e Rufus. E non podo dicir que me fora mal. Sei que non podo chegar aos lugares de fe de Israel, pero eu nunca deixei de ir aos do templo e entrar no lado dos xentís. Ainda que a miña fe non é a dun bo israelita. Intento axeitar o mesmo que vivides todos, pero por iso non sabía o que desprecio que sufriche. Sí. Mira, vouche dicir, ás veces o que ves non é a realidade. Pero tamén hai situacións máis duras que moito non ven. Mira, a xente tenche moito medo mal, pero despois van por aí soltando maldades. Eles teñen moito medo ás enfermidades, pero logo tamén van transmitindo os virus dos ciúmes e das envexas. E despois, cando alguén necesita axuda de axudaros, non, deciden expulsaros. Mira, a mí como así. Eu estaba sola, tirada, abandonada, só quen ven polo camiño do amor e da compaixón podería dar a paz e a saúde. Mira, Jesús veu a mí, chamoume por o meu nome. Pero unha mirada dele, tocou a miña man e díxome: levántate, que eras libre. E entón, desde aquel momento, o peso que me cargaba por encima, o mal que me aprisionaba e a tristeza que tiña encerrada, todo desapareceu. Quedei liberada. Jesús, meu amor, miña vida, ti entregáchelo todo. Fixeches de ti unha muller libre. Son unha muller nacida da miseria e fixécheme custodia do amor. Jesús, pero por que tiña que ser así? Non é xusto o que te fixeron. Por que me deixaches?
Camiño do Calvario, sabes ben que eu tuve que ir alá con ele cruz. Sí, eu estaba ali. Eu lireite. Gracias por aliviar ese sufrimento. Se non fora por ti, non chegaba vivo arriba. Mira, escolleronme por ser estranxeiro. Eu non coñecía de nada, pero ele viste. Só coa súa mirada, dime de conta do que ele pensaba. Cando agarrei a cruz, dixo: non teñas medo, tranquilo, todo vai pasar rápido. Iremos os dous debaixo deste xugo. Este é o meu xugo. Como ben sabes, eu son labrador. Son feito, toda feita a cagar con como se fora unha besta, e labrando. Cando abracei a cruz con ele, dime de conta da carga inmensa que ele levaba sobre os seus ombros. Miroume e díxome: sigamos, a cruz é miña. Grazas por estar comigo. Sei que eu non recibei instrucción dos rabinos. Non fun á sinagoga ata que cheguei aquí. Pero unha e outra vez viña a miña mente a profecía de Isaías. Claro que eu sobre si como año levado ao matadoiro. Pois mira, xa sabes levar a cruz, xa sabes o significado que ele deu, que agora que vais facer tú da tua vida. Pois eu vinin aquí para sementar a nova esperanza. Levo anos buscando, camiñando polo mundo. E o Señor Deus trouxome a estas terras. Son forasteiro e fun acollido. E agora só sei cargar coas cruces dos que son como a mí. Son unha persoa en busca. Xa sei, Xesús tamén foi forasteiro. El foi o fillo enviado para enviarnos o camiño da solidaridade. El estivo cos crucificados, el estivo cos que foron golpeados polo mal. El fixo de nós fillos dun mesmo pai. Fixos herdeiros dunha nova terra. El enseñounos o reino de Deus que non esmorece. Deixo neste sepulcro as cruces dos famentos, dos sedientos de justiza, dos que choran e necesitan ser consolados, dos cansados e abandonados. Deixo as cruces dos que son mortos en vida pola discriminación e miseria. Esta cruz será transformada en ramo de vitalidade, en árbore da vida da resurda dunha nova humanidade. Tocar esta cruz, madeiros, e deixade que Xesús siga cargando cos peixos das vosas cruces.
Deixo os aromas da beleza. A morte non pode ter a última palabra. A esperanza é o camiño de eternidade. A lousa non quedará pechada, pois a vida non pode ser encerrada nin olvidada. Deixade-vos encher polo suave aroma do amor da miña vida.
Perdóname, Jesús. Fui un cobarde. Neguei que te coñecía. Esta pedra que pecha o teu sepulcro non pesa máis que a lousa que levo no meu corazón. Cando se deixa a mata abandonada, se devela, se deixa de lado, é darlle morte en vida. Esta relación xa non ten futuro. Perdóname. Rompí o meu vínculo contigo. A miña infidelidade xa non ten remedio. A miña negación xa non ten un sí que a repare. Fui un cobarde. Perdóname. Xa non hai volta atrás. Perdóname, Jesús. Pedro, Verónica. Pedro, un home valente que superou tempestades e non tivo medo ante os envites do mar. Que te pasou? Como chegaste a ser tan débil? Ti, coñéceselo dende o primeiro momento. Estabas destinado a ser o seu mellor amigo. As palabras de Jesús son espírito e vida. Que te pasou? Por que non saítes a defendelo? E máis, por que non saítes os 12 a enfrentarvos aos soldados? Saquei a espada e enfrentei a guarda, hasta le cortei unha orella, pero Jesús puxo en contra miña e mandoume guardar a espada. Intercedeu por nós para que pudiéramos fuxir. Non quería máis violencia. A verdade, pensei que todo aquilo se iba a resolver nunha cuestión de horas, que como moito lle daría un castigo, que o soltaría, nada máis. Era unha argallada entre Xudas e o Cenedrín, pero non, estaba equivocado. Cando cheguei a Satanás, mirei todo máis claro. Os meus ollos viron o que o meu corazón non quería sentir. Aquela xente estaba chea de odio, rencor, venganza. Só buscaban máis mortes. Non chegaba só a de Jesús. A morte estendera o seu fedorento cheiro. O mal estaba estendido. Eu empecé a ter medo non, pánico, porque me estaban agobiando, me estaban señalando, un detrás de outro. Non podía creer o que miraba aí. Sí, pero no medio daquela violencia non podiste sair en defensa del. Non dixeras que irías a morte con el. Non o entendes, non estás aí, non o podes entender. Xa, que non o entendo. Fun a socorrer, ti falas de sede de morte, pero cando eu estaba no camiño do Calvario con el, eu vi ali que todos berraban, que todos tiñan sangre de venganza, de sangue. Eu fun de máis dolor, de máis sufrimento. Eu fun socorrerte, fun limpiarle o rostro, só iso, só un xesto. E vi que Jesús tiña os ollos golpeados, ensangrentados. Intentei limpiarlle a cara, un vaso de auga, e pude ver no seu rostro a mirada do amor máis infinito. Con só un xesto, pude ver como brotaba na miña alma, como brotaba a miña alma o amor eterno. O dolor das miñas costas non me doía. É máis, era sinais de agradecemento por poder compartir con él aquel íntere. Pero que podías hacer? Que podías hacer? Aquela xente empezoume a rodear, a agobiarme, unha pregunta detrás de outra, unha pregunta detrás de outra. Non había posibilidade de resposta, solo no. Me decían, tío Galileo, ti estabas con él, ti eras un dos seus discípulos. Que podías hacer? Sempre hai algo que se pode facer, Pedro, pero non abandonar. Ti, sobre todo ti, despois do que fixo el por ti e por todos os teus compañeiros. Cando escoitei o canto do galo, veuse o mundo en riba, compensa a súa profecía, o negara 3 veces antes de que saltara ese galo. Non podo máis. Queres decir que non se pode defender a un inocente? Quen terá testemunho a favor dos últimos? Que pasa? Se alguén non molesta, que facemos? Quitámoslo do medio e xa está. Quen terá xustiza? Quen falará a favor dos últimos? Necesitamos xente valente, decidida, generosa, que se enfrente aos demais, que teña carácter. Pero sen Xesús, o que deu a vida por nós, sen él non imos a ningún
unha parte. Eu son mil rostros de violencia. Pois eu teño rostros de inocencia. Os rostros da inocencia dos nenos. Os rostros dos anciáns abandonados. Os rostros da mocidade escravizada. Os rostros das mulleres prostituídas. Os rostros das persoas sen fogar. Os rostros dos migrantes afogados. Os rostros dos que xa non teñen futuro. Os rostros da xente que vive fundida na tristura e desesperanza. El desvela a realidade deste mundo, dá cara por tantos e tantas inocentes. El é o que pregou a verdade, non ten medo, enfróntase a realidade da vida e ponse cos últimos para desvelar as injustizas de quen quere aniquilar a quen non conta. Xesús, deixa que as miñas bágoas reguen as sementes dunha nova xustiza, que o meu corazón sobre os meus pecados e permite que se acheguen a él a todos aqueles que quieran escutar a tua palabra. A quen habemos de ir? Solo ti eres palabra de vida. Ti, Xesús, eres a nosa vida.
aquí está. Destes grazas a Xosé de Arimatea comenzamos o seguro. Sí, veu cos permisos de Pilatos. Ele máis Nicodemo fixéronos que todo isto fora máis fácil. Non sei como íamos a pagar. Ele din que non é nada, pero nós temos que facer esta tradición de embalsamar os ovos. Xa teño preparado todos os aromas. Sabes que non somos desta cidade. Se non fose por el, ben seguro que o seu cadáver acabaría nunha cosa como esta. Tampouco creo que nos deixara levar a Nazaret. Ali foi desprezado cando falou na sinagoga. Creo que se o deixáramos entrar ali sería peor, sobre todo pola sentenza na que foi condenado. Ai, eu xa estou afeita de ver momentos duros. El tuvo que nacer nun portero. Ninguén nos acolleu nunha casa, nin nunha pousada. Pero non nos faltou de nada. Parín na miseria. E non nos faltou de nada. Agora, na morte, viñeron estes homens de bo corazón e fixeron este traballo. Que Deus le pague. Tranquila, María, nunca te vamos a deixar sola. Deus non abandona os seus filhos. Ainda que non o vexas, el sempre está. En silencio. Sen facer nada. Mira. Aquí teño guardado neste pano as primeiras letras que escribiu cando era neno. Inma Raglio. Mamá, amo. Foi o primeiro que aprendeu a escribir. Buscou un anaco de papel, viviu un amigo de sinagoga, e trouxo esa mesma tarde. Viña todo entusiasmado, con aqueles ollos grandes, e díxome: mamá, te amo. Pase o que pase, nunca estarás soa. E sempre terás contigo moitos fillos. Eu só podía lembrar o que acontecía cada día. Guardaba no meu corazón cada palabra que dicía. Para mí é un ensino de Deus. E sempre había algo novo. Eu sei que nunca me deixas. E esta declaración de amor vai sempre comigo a todas partes. Cando marchou da casa para cumprir a misión, sabía que non tería máis fogar que o mundo e máis lugar onde acollerse que na casa dos amigos. E vos sempre estivestes con él. Nunca lle faltou de nada. Ele sempre estivo con nós. Ele non tiña un fogar, pero sempre viviu con nós. Crees que xa me matou? Non, ainda falta moito por facer. Ahora temos que ir descansar. E o primeiro día viremos e preparamos todo. Queres ir por nós? Non. Eu esperarei. Teño que prepararme. O Señor é o dos criados. E como? Aos últimos, en primeiro lugar. Él fíxose último. E reinará entre todas as cousas. A batalla está librada. O ano venceu. E o que dorme entre os mortos espertará. O que me liberou das ataduras do mal saerá vencedor. O que destrue a guerra e as violencias será quen instaure a paz. Porque aluguei as noites será quen de facer un novo pobo santo. O que desvelou o rostro de Deus nas persoas será quen de que nos vexamos cara a cara como irmáns.
que levou o peso do mundo e do pecado será quen faga e irá axudarnos aos máis débiles. Non, aos máis débiles. O año que perdoa os pecados do mundo serán quen de enseñarnos o camiño da misericordia e da compaixón. O amor do meu fillo fainos a todos irmáns. Deus, Abba, ámanos a todos e non nos abandones. Esperaremos en Deus e volveremos a loar. Queremos dar as grazas a todos e todas, en primeiro lugar, o esforzo que fixeron, e todos lá, por favor, o esforzo que fixeron para sacar tempo, para ensayar, para preparar esta edificación, acercarnos os que cantastes tamén, e darvos as grazas a todos, porque é unha forma de reunirnos en torno a este sepulcro, que tamén foi un traballo realizado por Carlos e por todos que nesta tarde fixestes posible que as verbas, os sentimentos, este xeito de expresar que o Señor aponta en nós un camiño de esperanza. O amor nunca está